A comarca viviu unha noite de San Xoán sen incidencias. As cacharelas e as sardiñadas tomaron o protagonismo na noite máxica por excelencia. O San Xoán viviuse un ano máis por todo o alto na comarca. As fogueiras, as celebracións familiares entre amigos e a sardiñada regresaron nesta noite tan agardada. Un dos puntos neurálxicos da celebración da contorna foi Palmeira, e a pesar das altas temperaturas non se rexistraron incidencias por lumes descontrolados en ningún punto de Ribeira. Pola nosa parte, desde o Servicio Municipal de Emerxencias non tuvemos ninguna incidencia, sei que tuvemos varios grupos de traballo durante toda a noite, tanto para cubrir a zona de Palmeira e Currubedo, como a zona tamén de Aguiño, Castiñeiras e Artes. Nada, presencia tamén un pouquiño pola zona de Palmeira polo tema da festa, na que había bastante aglomeración de xente, pero nós, por nosa parte, non houve nada, ninguna incidencia que destacar. O único algunha fogueira que sí que, bueno, as dimensións dela eran un pouquiño grande, podían ser un pouquiño máis pequenas. E tamén fixo un chamamento e un recordatorio. A que son fogueiras de San Juan, non son queima de rastrojos, que a veces aproveitanse un pouquiño eso, e deberíamos de ir quitando ese vicio que temos en queimar restos de rastroxo, sobre todo en este tempo que as queimas por parte de medios rurales están prohibidas. Este 2025, a noite de San Xoán foi de festexos e non se rexistraron apenas incidencias. Polo que temos entendido, sí que houve unha incidencia sanitaria en Palmeira, non temos máis datos sobre ese tema, e tamén algún tema policial, pero pola parte de incidencias de incendios e tal, o comportamento foi moi positivo, moi bo. E apuntou que ao longo do día de hoxe xa non estaba permitido facer máis fogueiras. A veces pensamos que no día de hoxe igual se poden seguir facendo queimas co tema de San Juan e non é excusa para cumprir a normativa forestal, que ao final a queima de San Juan é para facer queimas a nivel lúdico ou para comidas e tal, e non para estar queimando restos de maleza ou calquera outros obxetos. Ademais de que, de seguro, ao longo de todo o verán manterase a prohibición de realizar queimas. Non é a ciencia certa, pero bueno, que sigan suspendidas polo tema de alto risco. Hoxe temos un día un pouquiño máis cambiante, con pequenas choivas, pero bueno, non hai que baixar a garda a que o tempo pois estes días foi seco, foi bastante con temperaturas elevadas, e o máis seguro é que hasta outubro non levanten a restricción de queimas.